Chámome Ana Belén, teño 35 anos e son, como calquera outra, unha nai traballadora. Teño dous nenos, un ten 16 anos e outro 9. O neno de 9 anos, en principio, non tiña ningún problema, pero a partir do ano e medio empezamos a notar que deixou de andar, deixou de falar, entonces empezamos a ir a médicos. Resulta que ten unha enfermedade degenerativa. Desde que Edu está en Amicos, sobre todo, o que lle notamos é que está moitísimo máis desperto. Fija moito máis a mirada, que antes non o facía, intenta agarrar as cousas que antes tamén lle costaba un montón, pois replantearse o día a día. Cando antes miras de cara a un futuro, agora pois pensas máis ben día a día, en superar un día, outro día. Se lle faltara eu ao meu neno, sei que necesito un montón de apoio. Eu teño apoio da miña familia, pero non podo cargar todo sobre a miña familia. Por eso, o que necesitamos é que Amicos termine a residencia que está montando, para que o día de mañán as familias podamos estar tranquilas e que sepamos que os nenos van a ter un sitio donde van a estar ben e ben coidados. Esta mensaxe vai dirigida primeiro a políticos, que son os que nos poden apoiar un montón. Despois, sobre todo tamén a xente de a pé, que graniño a graniño, eles son os que quizás máis nos podan axudar. Por eso todo o mundo debe ser consciente que estes nenos necesitan apoio. Hogar Amicos vente á nosa casa.